Pois estou moi gratamente sorprendido porque creo que ao longo destes últimos anos foi aumentando en xeral a calidade media do premio, non? Tanto así que podría decir que este ano igual tiñamos pues, 11, 12 novelas que poderían ter sido novelas premiadas, non? É decir, e iso é a constatación de que a literatura galega está acadando un nivel de escrita moi, moi alto, non? Me parece algo un factor importante e determinante. De feito, a decisión do xurado, ademais de reñida, foi complicada, non foi complexa, porque, bueno, pues, especialmente coas tres finalistas, eran novelas longas, as tres, e eran novelas que podían optar o premio moi dignamente, non? Eu creo que hai moita variedade, porque hai novelas moi diferentes entre sí, pero creo que este ano hai unha especial concentración de novelas de aventuras e novela policíaca, é dicir, novelas con intriga, ben sexa de aventuras, ben sexa policíaca, bueno, novelas que dirixen máis un pouco cara ao entretemento os seus argumentos, non? É sin renunciar para nada a unha altísima calidade, a crear un corpus moi persoal, a crear un universo literario peculiar, é dicir que parece que eso é o que máis define as novelas deste ano, pero que bueno, houve tamén moitísima variedade, claro, porque as novelas foron moi distintas entre sí. Pues sí, eu creo que efectivamente notase que cada vez hai maior oficio, hai xeracións máis asentadas, hai xeracións novas, supoño que deben estar escribindo con moita forza. Bueno, notase cada vez que o mundo da narrativa galega é máis rico, máis complexo, máis forte, máis sólido. Pois, sobre todo, creo que é unha novela que ten un pulso narrativo enorme, non? É dicir, unha novela que mantén ao longo de moitas páxinas, porque é unha novela longa, o interés do lector, que mantén a capacidade de crear un mundo desde a súa plasticidade e de bucear nese universo, que é o universo do momento en que se producen as descubertas, en que pesan sobre as persoas ou as mentalidades dunha época certamente escura, pero a que se abren novos mundos. En ese momento, pois, hai unha procesión que protagoniza a novela, unha procesión de condenados que viaxa ao longo do océano, pois, en unha goleta con destino a ser abandonados na selva de Guiné, non? Bueno, a novela, a protagonista da novela propia viaxe e aí relátase todo o que sucede ao longo desa longa, complexa e ao mesmo tempo entretida viaxe, non? Porque en ningún momento deixa de ser entretida. Está narrada tamén con esas características que ten Xavier de botar man dos seus coñecementos científicos, que son moi de agradecer nesta novela, que en definitiva é unha novela de aventuras e que ademais é unha novela da que o lector aprende moitas cousas, non? En este inverno tan longo non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu corpo.